Pois para facer o efecto de zoom sobre a imaxe, vamos a ter en conta o seguinte. Esta imaxe que acabamos de colocar é moi grande, moito máis grande en dimensións que o tamaño do vídeo que queremos que estamos montando. Entonces, para o primeiro que vamos a facer é tratar de axustar da mellor forma posible o tamaño da imaxe o tamaño da ventana de vídeo que estamos creando. Procedemos da seguinte forma. Primeiro, vamos a clicar sobre a imaxe, na línea de tempo sobre a imaxe, coa ferramenta de selección, para que na ventana de control de efectos teñamos o elemento imaxe precisamente seleccionado. Despois, na ventana de previsualización do vídeo, vemos que por defecto está en axustar, é dicir, para que se axuste o tamaño óptimo dependendo do espacio que teñamos en pantalla. Ben, vamos a poñelo ao 25% e vemos que agora o vídeo se ve moito máis pequeno e hai moito máis marxe alrededor deste vídeo. En esta posición, se clicamos, como digo, tendo a imaxe seleccionada, se clicamos en, vamos a acercar o zoom, na opción de movimento, debería de vérsenos os marxes, é dicir, os límites da imaxe que estamos utilizando. Pero observamos que en esta porcentaxe de zoom que temos actualmente, en 25, aínda non se ven. Eso significa que a imaxe é tan grande que ni siquiera colle en esta zona donde temos reducido a visualización ao 25%. Vamos a reducir máis, a un 10%. Agora sí. Vedes que ao reducir a un 10%, e como digo, tendo o movimento seleccionado, aparecen os tiradores que nos indican o límite do tamaño da imaxe. O sea, esta imaxe, só estamos vendo esta porción. Vale. Entón, que queremos? O que vamos a querer é tratar de axustar o tamaño da imaxe ao tamaño do vídeo. Entón, podemos facelo xa directamente, premendonos sobre os tiradores e traendo o máis cerca posible. É interesante que tratemos de axustala, pero sen que sexa máis pequena a imaxe que o vídeo, porque senón o que pasaría sería algo así, que a imaxe quedaría tan pequena que se vería un fondo negro alrededor ou nos laterales desta imaxe. A non ser que busquemos ese efecto, o interesante é que a imaxe que sobrepase un pouco os límites do vídeo para evitar que queden zonas de color negro, que quedaría moi feo despois no noso vídeo. Bueno, pois xa temos a imaxe axustada ao tamaño que nos interesa para traballar. Agora vamos ver como se lle dá un movimento de zoom a esta imaxe, porque actualmente, cando movemos a línea de tempo, vemos que na ventana de monitorización o único que se move é o título, vale? Moves o título, pero a imaxe, unha vez que aparece hasta o final, sigue sempre na mesma posición. Bueno, pois vamos a crear un efecto de zoom sobre esta imaxe. Volvemos outra vez sobre o cadro de efectos e, aparte de observar as opcións que temos, movimento, posición, escala, etc., vemos tamén que aparece aquí a figura e unha línea de tempo solo para a imaxe. É dicir, este é un ficheiro JPG, vale? E temos aquí unha línea de tempo que se pode mover sobre a imaxe. Bueno, pois poñemos esta línea de tempo ao principio. Aquí xa me quedou algo. Vamos a ver, aí. Poñemos a línea de tempo ao inicio da imaxe. Vedes que coincide coa línea de tempo. Pero aquí é máis fácil de axustar solo para este elemento. Bueno, pois ao inicio da imaxe vamos ver que a escala agora mesmo está a un 33,5%. Bien, o que vamos a facer é fixar que aquí, onde estamos actualmente, o inicio da línea de tempo da imaxe, o seu tamaño sexa de 35, pero vamos a aplicar despois un efecto de movimento. Entón, como fixamos este punto? Premendo sobre o cronómetro, este dibuixo de cronómetro que está
xusto á esquerda da escala. E vemos que aquí aparece como un rombo. Se ve só a mitad do rombo, ¿vale? Que xa nos indica que acabamos de establecer ese punto. Bueno, pues vamos a empezar en un 35%, como digo, e agora nos movemos hasta o final da liña de tempo da imaxe, e ao final o que queremos é que o zoom aumente. É dicir, en vez de un 33,5%, vamos a aumentalo a un 80%, por exemplo. Damos intro para fixalo, e xa aparece outro rombo. En este caso tamén se ve só a mitad, porque estamos xusto ao final da liña de tempo. Pero, agora, cando nos movemos por esta imaxe, xa vemos no monitor que estamos facendo zoom sobre ela. Desde un 33, o tamaño original co que empezamos, hasta un 80%. Vamos a ver como quedaría o noso vídeo, como está quedando o noso vídeo. E para ir ao principio, damos ya play. Empeza o título, fondo negro, subtítulo. Aparece a imaxe con un zoom agora de movimento. E cando acaba o título, empezará xa a escena da moto que aparece pola carretera.